A Concellería de Cultura de Boiro deseñou unha ampla e variada programación para este Nadal. As actividades nas que se incluirán sesións de maxia, actuacións musicais, circo de rúa ou sesións de contacontos irán enfocadas principalmente ao público infantil e centraránse na Carpa dos Soños, instalada na Praza de Galicia. A finalidade é fomentar a cultura, pero nestas datas tan especiais tamén queríamos fomentar un pouco, dar un pouco de ilusión, sobre todo aos máis pequenos. Todos estes espectáculos vanse a realizar na Carpa dos Soños, que estará ubicada na Praza de Galicia, diante do Concello de Boiro. Como a novidade da programación este ano destaca un escape room en colaboración co colectivo Lláparo, que se desenvolverá polos comercios do municipio. Os que participen no xogo terán que recorrer as diferentes rúas e os diferentes escaparates que teñan estas fotografías para ir avanzando no xogo. Este xogo desenvolverase os días 23, 26, 29, 30 de decembro e 2 de xaneiro e será a través dunha aplicación no móvil. Pero ademais dos espectáculos para os máis cativos, a programación inclúe tamén actuacións musicais, como unha aposta máis pola cultura local. Incluso tamén nas empresas que desde aquí, que desde Boiro, están traballando tanto produción cultural como sonido, como técnicos, como moita xente que forma parte do tecido económico cultural que tamén está tido en conta polo Concello e tamén vai a participar nesta programación. Dende o Concello fixeron ademais unha chamada á responsabilidade da veciñanza para que a xeito individual cumpra coas medidas de seguridade impostas. A celebración das actividades estará tamén moi condicionada pola evolución da situación epidemiolóxica. Todas estas actuacións e todas estas actividades que foron explicando estarán sempre condicionadas ás medidas sanitarias que nos vayan inculcando. Sabemos que estamos vivindo unha situación especial, Boiro neste momento tamén está nunha situación un pouquiño máis especial, entón temos que ir traballando e actuando á medida que nos vayan informando os sanitarios. Para consultar a programación ou reservar nalgunha das actividades, as persoas interesadas poden dirixirse ao Departamento de Cultura ou a través da páxina web municipal www.boiro.gal ou tamén nas redes sociais do Concello.